Moi boas, xentiña do Celta, que tal, como estamos? Eu topo un pouco sorprendido, porque me acabo de enterar da situación de Mbappé. Sabedes canto lle caeu a Mbappé por aquela entrada descomunal que fixo? Pois que olle un partido, que olle solo un partido. A min isto me parece lamentable. Pareceme lamentable desde moitos puntos de vista. Xa primeiro na acta, que lle podían caer de 1 a 3 partidos, reflexouse que era en disputa do balón, cando claramente non era disputa do balón. Xa sendo unha entrada terrorífica que lle pode acabar mismamente coa carreira ao xogador. O sea, é unha entrada moi fea. Decidiron que lle caíra un só partido. Isto a min o que me parece é unha barra libre. Non sei que ten que vir o xogador con unha perna colgando, non sei hasta que punto é normal esta permisividade e sobre todo esta permisividade, pero persimidade, ostras, que trabalingües, coa xentiña do Real Madrid. A ver se temos un pouquiño de consideración, que nós todos queremos e amamos o fútbol e non podemos permitir que estas cousas pasen.